Dende o alto da parroquia de Nebra é ben visible a ampla superficie de monte arborado calcinada polo incendio que se iniciaba onte ao redor das 4 da tarde. As condicións climatolóxicas dificultaron o dispositivo de extinción, no que participaron 16 axentes, 29 brigadas, 11 motobombas, 2 PAs, 3 helicópteros e 2 avións. O lume chegou a estar tan preto das vivendas que varios veciños tiveron que ser desaloxados durante varias horas. Afortunadamente, puideron pasar a noite nas súas casas. Pasadas as 11 da noite dábase por controlado o incendio, aínda que os medios de extinción continuaron a traballar durante toda a madrugada. Os cuadrillas todos para arriba e para baixo, todos a apagar aquilo, pero os camións son de toda a noite, sei que. Aínda hoxe, os efectivos das brigadas contra incendios seguían sobre o terreo para evitar que puidese reavivarse algún foco. Non é a primeira vez que esta zona é vítima dos lumes, aínda que xa había varios anos que non ardía. Houve anos que ardeu bastante, pero esta temporada levará 5 ou 6 anos que non ardía nada. Pero iso é logo lle conecta. Os veciños miran agora con medo o que está por vir no que queda de verán, xa que as condicións meteorolóxicas con tempo seco e vento son as máis adversas á hora de combatir os incendios.